Despois de 20 anos que se sabía xa que había aquí o castro e que se considera como un dos máis antigos de Galicia, é unha pena que se tardara tanto tempo en facer unha nova excavación. Eso temos que agradecerlle ao concelleiro Luís Bará, que é o Concello de Patrimonio do Concello de Pontevedra, que se interesou moito por esta excavación, e máis pola recuperación do patrimonio na parroquia de Salcedo. Isto vai ser, desde logo, un punto de visita para todos os veciños da parroquia e do concello e dos alrededores, que unha vez que isto este excavado, pois isto vai dar unha vida á parroquia, pero ademais tanto no tema de patrimonio, como será, pois, culturalmente todo, pois será un referente para o Concello de Pontevedra. Con pouca inversión se podía haber tido isto hai moitos anos, porque non se necesita nin tantos centros de interpretación, nin tantas inversións para poder ver o patrimonio que temos aí soterrado, baixo a terra, e isto xa foi no seu momento unha pena que levara tanto recheo como levou o que é o Monte das Croas. A parte do castro, aquí temos o río Batán, conocido tamén por río Cubela, en varios sitios. Na Cancela lle chaman río da Cancela, en cada zona lle van chamando, no Outeiro chaman o Outeiro, pero ten unha riqueza moi grande en patrimonio, na cantidad de muiños que ten, que se empezaron a restaurar no ano 2002, a través da Asociación de Veciños, empezamos na Cancela, e a este momento pois hai restaurados totalmente hai 6 muiños xa restaurados a este momento, o sea que desde o ano 2006 á actualidade restauraron 6 muiños, quedan outros 4 por restaurar, que eu creo que pouco a pouco se podría, porque sería unha riqueza, e había que tamén tratar de animar a xente a que fixera un estudio de flora e fauna do que é toda a beira esta do río, e máis a posibilidade de que aquí debe haber algún batán, porque dai o nombre, a ver se na historia se podría conseguir algo sobre o que era o batán. A Comunidade de Montes colaborou moito e o Concello tamén, e logo os veciños hai que agradecerlle que colaboraron. En todos eles colaboraron moitos veciños, por iso que, gracias á colaboración dos veciños, lle darán máis valor a todo o que se restaurou para o seu mantenimiento e conservación.